Accidente mortal de tráfico esta mañá no corredor Brión-Noia, á altura do quilómetro 12. O sinistro produciuse pouco antes das 9. Un camión que circulaba costa abaixo en dirección Santiago invadiu o carril contrario e bateu de fronte contra outro que subía cara a Noia. Unha furgoneta que ia detrás bateu contra eles. Os efectivos do GES de Brión intentaron en van salvarlle a vida á vítima, o chofer que se pensa que causou o sinistro. Estaba tendido na vía e estaba inconsciente, en parada, e entón os compañeros comezaron cas maniobras de rescate con desfibrilador semiautomático e estiveron uns 15 minutos intentando reanimar hasta a chegada da médica que xa certificou a morte. Boas tardes, xoves 2 de outubro, benvidos ao Galicia Noticias, onde non houbo outro accidente grave de milagre foi nunha rúa estreita de Cangas, onde non é a primeira vez que sucede algo como isto que van a ver. Este vehículo quedou pendurado dun muro de contención a piques de caer o soar lindeiro. En agosto xa houbera outro suceso deste tipo. A vía, como dicimos, é moi estreita. Cabe un coche moi susto, e aparte de doble sentido. Entonces, se cruzan dous coches, hai un problema moi grande. É xa pasar un, como maniobres mal, caes abaixo polo barranco. Lío gordo en Ourense coas liñas de bus urbano. A reorganización dos percorridos feita dende o Concello parece que non está a satisfacer as demandas de moitos veciños, sobre todo os dos barrios das aforas, que se queixan de que teñen que dar rodeos enormes para chegar aos seus destinos. Levan xa 4 cambios de liñas en 15 días e un quinto cambio está á volta da esquina. Porque se hai que bajar aquí e coger outro para la residencia, e no. Querer a la plaza se tienen que bajar aquí, que non vai, bueno, un desastre. Comezou a campaña do ourizo de mar no sur de Galicia. En Bueu xa empezaron este mércores, mentres que noutros puntos como Cangas pensan facelo a semana que ven. Teñen un límite de 90 kilos por embarcación e día, pero voluntariamente decidiron non pasar de 80 para preservar a especie e manter os prezos. Vimos de traballar de ons, da parte de atrás, boa calidad. O tempo é bo e, vaise collendo ben. Xa cando veña mal tempo xa se verá, pero de momento ben. Comezamos o Galicia Noticias con temas relacionados co tráfico, porque estes días é especialmente complicado circular por Vigo. A instalación do Nadal da cidade e as obras nalgúnas zonas súmanse agora aos diversos actos polo Día da Policía, unha situación que uns condutores levan con resignación e outros con desesperación, Carlos. A celebración do Día da Policía supuxo restriccións e cortes de tráfico en boa parte do centro de Vigo. Algúnas rúas quedaron completamente cortadas a circulación e outras, como esta do Areal, con limitacións ao tráfico. Se ven dende hai varios días, algo que causaba molestias pros veciños. Como vemos, tamén houbo que desviar as rutas de varios autobuses urbanos, porque moitos pasan xusto pola zona da celebración, e tamén se suprimiron algunhas paradas. Incluso algún aparcadoiro chegou a poñelo cartel de completo. Estaban completas as prazas neses estacionamentos. En xeral, a circulación só estaba autorizada no centro. Os coches permitidos pola policía, se ven algunhas rúas en concreto, estiveron absolutamente cortadas ao tráfico durante a mañá. Para que unha policía celebrase a súa festa, outra tivo que traballar arreo. Estas eran a imaxe e a conversa máis repetidas no centro de Vigo. E como chegou ali a xente? Claro, e non te pasa nada. Por allí metes sin Rosalía, que ves un parque, vale? Pois viñamos a inscribirme eu en unha formación e estamos aquí dando voltas, que xa vou media hora tarde. E, bueno, aquí andamos, a ver se chegamos pronto. Pois moito, porque vivimos aquí, somos veciños da zona e xa levan así 3 días. Houbo aí un poquinho atasco aquí na saída da autopista, pero, bueno, non houbo moito atasco. Ben. Bueno, realmente non vivo aquí, pero veño de xa a miña pelexa que ten que ir aí a un tema, entonces a verdad que está un poquinho liado. En concreto, eu vou a Vialia e estou dando voltas para poder chegar ali. O acto curtou a zona pola que pasan a maioría dos autobuses urbanos de Vigo. Había que desvialos a pé de asfalto e en tempo real. Todo está planificado, pero hai cortes imprevistos.
Ahora mismo está o cruce de Colón totalmente aberto en este momento, dentro de pouco empezan o evento e ao mellor en 5 ou 10 minutos nos cortan o cruce de Colón. Entonces nós temos que, en ese tempo, temos que desviar os autobuses por outro sitio. Meternos por calles que normalmente son de sentido único y las convierten de repente en doble sentido, tienen que hacer giros que no lo hacen habitualmente. Tamén se encheron algúns aparcadoiros, se quedaba libre unha praza, ocupábase de contado. Ourense non se fala doutra cousa estes días, a reordenación de varias liñas do bus urbano que, segundo os veciños de algunhas zonas, crea máis problemas dos que arranxa, e algo diso debe haber porque o Concello vai volver a cambiar as cris. As liñas novas entraron en funcionamento pasado 16 de setembro e desde entón xa houbo 4 cambios e estamos na terceira semana. Como avanzabas, ademais, a partir do luns está previsto un novo cambio, sería o quinto, e cada un deses cambios afecta a distintas liñas. Un dos destinos onde hai máis polémica, máis protestas é na residencia. Ata aquí chegan distintas liñas, pero os usuarios queixanse de que dan voltas moi grandes e é difícil calcular, por exemplo, o tempo necesario para chegar a unha cita médica. O número de liñas de autobuses urbanos reduciuse á metade en Ourense, cambiaron os números, as frecuencias e os percorridos, e 3 semanas despois os usuarios habituais seguelles custando adaptarse. Cada semana hai novos axustes. Porque se hai que bajar aquí e coger outro para la residencia, no. Querer ir a la plaza se tienen que bajar aquí, que no va aí, bueno... Un desastre. Nada, chegamos 15 minutos tarde todos os días a clase porque o autobús non cumple os horarios, non hai autobuses suficientes para ir e para volver, temos que salir hora e media antes de casa. Eu estou contenta porque antes era cada hora e agora media hora. Queixanse sobre todo da lonxitude dos percorridos que os pasea por toda a cidade antes de chegar ao destino. De Berrocaner baixou por alá, para chegar despois ao Parque de San Lázaro, pero un recorrido que é todo Ourense. Media hora de recorrido. Falo o recorrido, levelo un bocadiño, por si acaso, e comes no bus. Tamén hai confusión cos horarios. Ves, este tampouco hai. Levo esperando aquí 20 minutos. A ver, aí van outro, a ver se vou neste. Gracias, menos mal, tuve suerte, gracias. Hoy me tardé media hora esperando un autobús y el que pasó llenísimo. Algúns optan por marchar a pé. Yo creo que llegamos primero que el autobús. A través das redes sociais, o alcalde sinala os condutores que estacionan nas paradas, complicando a mobilidade dos autobuses e anuncia que se incrementará a vigilancia e as sancións. Aparcan allí de cualquier manera y no viene la policía, no viene nadie. Entonces el autobús lo tenemos que coger en medio de la calle. Multar tienen que multarlo, pero tampouco echarle a culpa a eso porque non é así. Os autobuses non chegan tarde polos coches, os autobuses chegan tarde porque o servizo non é suficiente. A última polémica foi o traslado da parada da estación intermodal ao pé duns colectores do lixo, que xa foron selados polo Servizo Municipal de Limpeza. En Cangas aumenta o malestar, concretamente nas rúas Segadas, despois de que caera outro coche máis na curva Trampa. Levan anos pedindo unha solución, pero de momento non lles queda outra que reducir a velocidade e manobrar ao milímetro. Volveu pasar. A condutora da furgoneta, malia coñecer o trazado, quedou con medio coche colgado. Non é a primeira e temen que tampouco sexa a última. Porque isto é un camiño de carro, non é un camiño para coches. O problema que hai aí é que é un desnivel que hai da calle, que está sin muralla, sin nada. O sea que ves por aí, ademais de ser estreito, podes caer se andas despistado. Eso foi o que lle aconteceu ao coches. Está un poquinho raro, non é unha curva irregular. E tens que ir moi pegadiño ao muro, pero como te cerres un pouco, podes caer ao coche. É o segundo coche que cae no mesmo punto nun mes e aínda menos mal, porque a Rúa das Segadas en Cangas leva máis tráfico do que poida aparentar e tamén máis do que pode soportar. Aí vive moita xente, para salir aquí a carretera principal, hai que pasar por aí. Non queda de outra. Porque dá a volta dúas calles, ademais aí arriba hai unha rotonda pequeniña, e hai viviendas aí, suelen salir ben por aí ou ben por aquí, por esta rúa Lisboa. Todas as viviendas por aí arriba, pues todos teñen coche.
Vivendas, o aparcadoiro dun supermercado e vía de servizo dende unha das arterias principais da vila, a Avenida de Vigo, unha calzada de pouco máis de 2 metros na que teñen que convivir coches en dobre sentido con peóns. Como fan? Pois fácil non é. É complicado, pero é o que hai. A marcha atrás é para deixar pasar a outro. O que máis teña preferencia, claro. Prefiero non usar este daqui, tiño usado, pero non uso. Aparco mellor aquí no supermercado, aparco aquí, pero que este camiño é de doble dirección. Levan anos pedindo medidas antes de que pase algo máis grave. Iso que ampliar o terreno máis, é poñer a dirección única, é poñer un bordillo. Curiosamente poñenlle voz ao problema aos que están de paso porque os que viven ao pé da curva padéceno, pero confesan que xa lle teñen collida a medida. Accidente de tráfico grave esta mañá no corredor Brión-Noia cun morto e 2 feridos. Chocaron 2 vehículos pesados e unha furgoneta aérea. Si, sucedía pouco antes das 9 da mañá. Un camión que viña a dirección Santiago invadiu o carril contrario e acabou batendo contra outro camión e tamén contra esta furgoneta. O condutor do primeiro camión, un varón de 64 anos, morreu no acto. Os condutores dos outros 2 vehículos implicados resultaron feridos. Un deles foi trasladado en helicóptero e outro en ambulancia ao Hospital de Santiago. Este tráxico accidente obrigou a cortar o tráfico neste corredor que conecta Brión con Noia e agora se están facendo as labores de limpeza e retirada de elementos da vía. Eran as 9 menos 10 da mañá cando un particular alertaba ao 112 da colisión de 3 vehículos á altura da parroquia dos Ángeles, en Brión. De momento sabemos que un circulaba a dirección Santiago, os outros facían dirección Noia, pero as causas están investigando e non podo darlle esos datos neste momento. O camión que ia cara a Santiago bateu frontalmente cos outros 2 vehículos, un camión e unha furgoneta que circulaban polo carril contrario. O chofer do vehículo que supostamente causou o sinistro, un veciño de Teo de 64 anos, morreu no lugar do accidente. Estaba tendido na vía e estaba inconsciente, en parada, e entón os compañeros comezaron cas maniobras de rescate con desfibrilador semiautomático e estiveron uns 15 minutos intentando reanimar hasta a chegada da médica que xa certificou a morte. O ocupante da furgoneta quedou ferido grave e foi trasladado en helicóptero medicalizado ao Hospital de Santiago. Os bombeiros de Brión tiveron que axudalo a sair do vehículo. Non estaba atrapado, pero sí é certo que a porta non abría e tiña un traumatismo torácico importante e, bueno, decidimos inmobilizarlo dentro do vehículo e extraelo con a axuda de tablero espinal. Outro ferido na colisión viaxaba no segundo camión. O seu copiloto saiu ileso, pero el tivo que ser trasladado en ambulancia. O accidente obrigou a cortar o tráfico durante varias horas neste tramo do corredor que conecta Santiago e Noia. Nada, pues estamos finalizando a toma de datos para a investigación do accidente, posteriormente realizará a retirada dos vehículos cas asistencias e limpeza da vía e apertura. O sinistro provocou retencións nesta vía de entrada a Santiago e causou grande impacto entre os que circulaban pola Estrada Vella, que mesmo saíron dos seus vehículos para ver o que sucedera. Un incendio nunha vivenda da Zapateira na Coruña alarmou os veciños da urbanización que ante a visible columna de fume que se orixinou non dubidaron en colaborar nos labores de extinción ata a chegada dos equipos de emerxencia. O lume apagouse con celeridade e, por fortuna, só hai que lamentar danos materiais. Unha intensa fumareda alertaba na tardiña de onte os veciños desta urbanización da Zapateira na Coruña. Rapidamente fixéronse con extintores da comunidade e, como puideron, intentaron sufocar o lume. Orixinouse na terceira planta da vivenda, onde só hai un cuarto. Ninguén estaba dentro, por iso aínda descoñecen o que puido pasar e por que se orixinou o lume. Nese momento atopábanse na casa 2 mozos maiores de idade e súa nai. Nun primeiro momento foron eles os que se enfrontaron ás lapas, pero coa chegada dos equipos de emerxencias, un amplo dispositivo formado por bombeiros, policía e ambulancia, conseguiron sufocar o lume axiña. Os 2 mozos foron trasladados ao hospital por inhalación de fume, mentres que a nai non precisou asistencia médica. Todos están ben. Hoxe, aínda co susto no corpo e con evidentes signos de incendio na fachada do inmoble, contábanos fora de cámara que o cuarto onde se orixinou o lume e pasou á terraza está completamente destruído e que non se explican que foi o que puido acontecer.
Os ladróns entraron no campo de fútbol de Verdón en Vilagarcía e levaron a recadación da lotería de Nadal. No mesmo concello pontevedrés tamén intentaron roubar noutro campo de fútbol, en Bamio. De forma provisional, un candado mantén pechada a porta de acceso á cantina do campo de fútbol municipal de Verdón en Vilagarcía, logo de que este mércores aparecera forzada. A persoa encargada da limpeza das instalacións foi a primeira en decatarse do roubo. Estaba a porta reventada, a porta de fora, a porta de dentro, mesado dentro todo revolto, papeles, e faltaba a caixa registradora máis a caixa fuerte. A lotería non a tocaron, estaba como estaba posta, pero sí que roubaron os cartos. Foron entre 400 e 500 euros, no que nese cantidade había cartos da lotería de Navidad. A máis dos cartos da lotería de Nadal, os ladróns levaron a recadación do bar. Semanalmente, máis de 200 cativos entrenan neste campo. Esas recaudacións que hai aí son de a xente que ven aos entrenamientos, se toma o seu café, se toma as súas patatillas, entonces eso é remontalo co tempo. Nadie se espera porque non tes problemas con nadie, nunca tratas mal a nadie, entre os clubs daqui levámonos ben, nunca hubo problemas, entonces non podemos saber nin quen foi, nin o daño que nos quixo facer con isto. É a segunda ocasión na que rouban neste campo. Da primeira vez levaranlles unha lavadora que despois devolveron. A directiva do club non agarda que haxa tanta sorte cos cartos sustraídos agora. Ojalá, pero non creemos que vai a volver de volta. A mesma noite intentaron entrar noutro campo do mesmo concello. Intentaron entrar no campo do Bamio, pero como teñen uns sensores de luces porque eles xa lle entraran antes, o veciño que vive enfrente veu as luces moverse, estaba desperto, supoño, claro, veunos el. Aquí habrá que mirar a ver que pasou, intentar facer algo, poñer unha cámara ou reforzar as portas ou o que poida ser. O club e o concello denunciaron o sucedido ante a Garda Civil de Vilagarcía. Se lles gustan as emocións fortes, teñen unha cita no San Froilán porque este ano hai unha atracción que os vai subir a 40 metros de alto e os vai mover en círculo a 130 km por hora. Así lles contamos como se chama e que se sente nela. Será de seguida aquí no Galicia Noticias. Estes días comeza a campaña do ourizo de mar no sur da comunidade. En Cangas deixano para a semana que ven, pero noutros lugares como Bueu xa comezaron e con que resultado, Xoán? Milleiros de exemplares de ourizo como este descárganse dende onte no porto de Bueu. A confraría comezou este mércores unha nova campaña deste prezado molusco. 5 embarcacións teñen permiso para esta especie, aínda que por agora só están saindo a faenar 4. Poden coller ata 90 kilos por embarcación, pero os patróns decidiron capturar só 80 co propósito de manter o recurso e ao mesmo tempo que non baixen moito os prezos. A campaña anterior, que rematou no mes de marzo, saldouse cunhas capturas que superaron os 28.700 kilos, o que deixou uns ingresos de 450.000 euros para os mariñeiros. A media mañá chegaban ao Peirao os primeiros barcos coas capturas da xornada. O tempo acompaña neste inicio da campaña que arrancou oficialmente o 1 de outubro. Desde momento, ben, o tempo é bo e, bueno, vaise collendo ben. Xa cando veña mal tempo xa se verá, pero de momento ben. 4 embarcacións das 5 que contan co permiso para o ourizo en Bueu están faenando neste arranque de tempada, xa que a outra está de baixa. Traballan por agora na illa de Ons, onde hai abundancia de bos exemplares. Vimos de traballar de Ons, da parte de atrás, bueno, boa calidad. Hai moito golfeiro e todo eso, ahora de momento aínda ao principio da temporada, pero bueno, vaise traballando ben, non hai queixa. O mínimo legal son 55 milímetros, pero está superando ese tamaño. Non teñen de momento problema en completar axiña o cupo diario. A normativa fixa en 90 kilos o tope por barco, aínda que os patróns decidiron rebaixar en 10 kilos a cota e faenar só 3 días para garantir a conservación do recurso. Sí, bueno, por preservar un pouco o recurso, pois collemos un poquinho menos para preservar, pero bueno. Igual que reducen capturas, reducen días para así tamén subir precios, mellorar o recurso. Está en bo estado, pero sempre é ben reducir capturas para que se preserve mellor e non haxa sobrepesca.
Todo o ourizo que entra na lonxa de Bueu está xa vendido. A maioría vai para Francia ou Italia, onde é moi aprezado. Arredor de 17 euros a cada quilo de molusco. Polas ovas, a parte comestible, páganse uns 100 euros cada quilo. A campaña rematará na primavera do ano próximo. A anterior pechou con bons resultados, case 29 toneladas, o que se traduciu nuns ingresos de 445.000 euros para a frota ouriceira. Na ría de Ferrol hai malestar entre os mariscadores. Din que está asfixiada. Nas últimas horas recibiron a noticia de que nunha ampla zona da ría se detectou un incremento da presenza E. coli, polo que vai ser reclasificada como zona C, pero que a máis a este problema se lle engade tamén a falta de control sobre o furtivismo. A ría de Ferrol vive unha situación preocupante. El Banco Marisco das Pías se ha cambiado la categoría de zona B a zona C y ocasionaría problemas tan graves como que el marisco que ya estaba yendo para la batea, que es la zona más interior de la ría, más hacia Neda, que eso sí que estaba como C, pero ocasiona que tarde más en depurar la batea, con lo cual la gente se desanima. No es lo mismo que el marisco lo vendas al día, que lo vendas a la semana, que lo vendas a las 2 semanas, o incluso que a lo mejor no acabe siendo apto. Esta vai ser a primeira vez desde hai 7 anos que foi cando se comezou a notar unha mellora na ría grazas á depuradora de Prioriño, que se vai reclasificar unha ampla zona das Pías como zona C, isto é, de mala calidade da auga. Esto lo que hace es desanimar un poco, porque estamos trabajando en una zona que al mismo tiempo ha dado para atrás. Bueno, tenemos un proyecto muy grande con la Consellería para recuperarlo, intentar recuperar el Banco Marisco de las Pías, que fue en su día el banco natural que más kilos sacaba por metro cuadrado, creo que de España, no sé si de España o de Europa, e intentar recuperarlo con unas acciones más radicales, ¿no? Porque vamos a hacer unos arados mecánicos, como han hecho en las Rías Bajas. Malia que aínda non se coñecen as causas exactas do problema, todo apunta ao mal funcionamento da depuradora. Es una hipótesis, es que esa depuradora, que a lo mejor estaba trabajando al 60-70%, pues se haya tenido algún problema más y ahora esté trabajando a lo mejor al 20%. Entonces, al no depurar las aguas, haya subido los coliformes y haya aumentado los niveles. Si aún encima de la situación mala nos trastoca la campaña de Nadal, pues los profesionales, no sé, mis compañeros no sé si van a aguantar. E a todo isto hai que engadirlle o problema do furtivismo. Este marisco es delito contra a salud pública. Donde dio los niveles de D suele ser en las orillas, que es donde están los furtivos. Ese marisco va a acabar seguramente en la mesa de alguien y a lo mejor puede ocasionar que alguien acabe ya no solo en el hospital, incluso algo peor. Desde o sector reclaman medidas urxentes. En Lugo, unha atracción extrema está a ser a sensación do Feiral de San Froilán. Chámase Éxtasis e é única en España. Con xiros de vertixe a gran velocidade, para subir a ela hai que ter moito estómago. Impresiona vela e triunfa en toda España como a atracción máis extrema e a sensación do Feiral de San Froilán está situada na parte baixa do Parque Rosalía e combina a altura, velocidade e xiros de 360 grados, un desafío só apto pros amantes das emocións fortes. Tiene 40 metros de altura, alcanza los 130 km por hora, una fuerza 6G que te lleva pues al límite del cuerpo, ¿no? As imaxes a bordo impresionan porque o éxtasis é unha experiencia intensa, un desafío que atrae sobre todo a un público mozo. Al principio te da como vértigo cuando está arriba y miras hacia abajo, pero después cuando va hacia abajo es súper guay. Sí. A mí me gustó. Outra barraca moi visitada deste San Froilán 2025 é a Nora, que regresa tras 12 anos ausente. Cos seus 45 metros de altura ofrece vistas espectaculares, con decenas de carruséis, a oferta é ampla e variada para subir a adrenalina. Me gustó mucho la atracción, fue muy divertida. A ella le dio mucho miedo. Muy rápida, pero me gusta. Mucha adrenalina. Por suposto, non faltan os carrusés infantis de toda a vida e as tómbolas con premios seguro. Estamos ca Play 5, ahora está na Nintendo Switch, ahora tamén ven a Thermomix, a última generación, toda electrónica, patinetes, a última novedad toda en peluches. O Feiral lucense é tamén un gran bazar. A diversión está asegurada para toda a familia. O verán de San Miguel ten boa parte de Galicia con temperaturas máximas ben altas, tanto que Ribadavia, na provincia de Ourense, marcou onte a terceira temperatura máis alta de España
E hoxe tamén se agarda calor abonda, Paula. Boa, Raúl, si é que aquí estamos nestes momentos a 26 graus, apreta o sol e poderán alcanzarse os 30, e que efectivamente onte nesa listaxe de temperaturas máis altas que publica cada día a EMET, entre tantas vilas andaluzas como sempre habitual, atopábamos soamente superado por Huelva e Sevilla, a Ribadavia, esta capital do Ribeiro. Onte aquí, ás 6:20 da tarde, rexistráronse 32,2 graus, soamente superados pola vila de Granado, en Huelva, con 32,3 grados, como vemos, soamente unha décima por riba e por outra estación meteorolóxica na propia cidade de Sevilla. Aquí, os que viven na capital do Ribeiro non lles extraña xa esta alta temperatura, din que están xa acostumbrados despois dun verán tan cálido, no que, por certo, Ribadavia rexistrou en varias ocasións a temperatura máis alta de toda España. Onte, como decimos, foi a terceira máis alta de España e a máis alta, claro, de todo Galicia. Moito calor, como agora tamén, a despois a tarde, máis calor. É o que hai. Estamos en octubre, pero esto es Orense. Claro. Si vas a Vigo o donde nosotros somos, pues bueno, ayer en Oviedo había 26 grados también. A ver, el cambio climático llegó para quedarse. Alegrome que fóramos os terceiros. Ribadavia sempre damos a nota, de unha maneira ou de outra, é verdad. Bueno.